campo é cultura, é memoria. E nós hoxe queremos afondar na memoria colectiva do agro con este podcast titulado Onte, hoxe, mañá e sempre O agro. Unha rapaza do Foxo lé poemas de Olga Novo. A terra é como un corpo que respira para nós. Non hai futuro sen terra. Ei, contáronme que dunha volta Lamas Carvajal sentenciou o labrego era quen sostiña o mundo. Pedazo frase, meu. Pero as labregas? E as labregas? Iso do agro queda un pouco lonxe para nós, non? Quedará para vós. Na miña casa seguimos vivindo do agro. Miña nai ten vacas, botámolas para o prado todos os días. Os prados son o casto, a braña redonda, o baliño, a cerrada de abaixo, a pichola, etc. As vacas son de carne, teñen becerros que maman o leite. Algúnas teñen nomes, a vermella, a cuca, a toura, a brava, o todoterreno, a paloma, e todo o reinado, a condesa, a marquesa, a princesa, fáltanos a raíña. Cada día hai unha dura rutina de traballo. A rapaza do Foxo segue a ler poemas de Olga. Somos da terra, e da herba que medra, e do leite quente das mañás. Teño unha idea. Analicemos o pasado de agro en Galicia e miremos o presente. Como é agora o conto das labregas? O agro non é pasado, é a vida que segue respirando e que merece ser escoitada. Fuches ao Foxo? Fun! Piche las nenas? Bin! Deches o bolo? Dei! Bueno. Que pasa, meu? Ves do Foxo? Veña, bro, anda ali con proxectos sobre o agro. Teñen todo super estético. Obvio! A mesma rapaza do Foxo lé agora poemas de Rosalía Fernández Rial. Arei e sementei. Arei e sementei. Boca abaixo amamanto a risa da terra, danzando o cultivo, a fertilidade, para agromar de novo da infinda protestade de crear. Mírenme, miren os meus brazos, arei e sementei. Arei e sementei. Traballei na corte, e ningún home o fixo nunca mellor que a min. E acaso non son unha muller? Sí, unha muller labrega. Chámome Xinelia, teño 79 anos. Pois sí, temos aquí unha labrega de verdade, a miña avoa. Hola, avoiña. Hola. Entrevistémola! Avoa, agora na casa temos lavadora, electrodomésticos e ata internet. Teño entendido que as casas de antes eran de pedra, tiñan lareira para quentar e cociñar, e moitas veces convivían animais e persoas preto. Lembraste de como era cando eras pequena? Como era a túa casa? Pois a miña casa vivíamos a xente e máis os animales todos na mesma casa. Vacas, porcos, galiñas, todos así, un conxunto. E a cociña era de terra, e tiñamos unha lareira, facíamos ali o lume porque non había luz, e había que facer lume para que se vira a xente, porque non había nada. Cando os nosos papás prendían unha vela, decíamos nós, así será a luz eléctrica. E non, hoxe ainda que prendamos 7 ou 8 velas, non se ve como a luz. Os tempos campearon moito. Antes, as familias traballaban no campo, cultivaban millo, patacas, trigo, tiñan hortas. Todo era manual, non é como agora que hai tractor, vendes o leite e mercas no súper para comer. Que era o que máis traballo daba? Vostede andaba ao xornal? No, ao xornal non andaba, pero traballaba na casa. Había que cortar o toxo, nós chamámoslle o podón, outros chamanlle o podo, despois traíanse os carros de toxo para a casa, facíase chamámoslle nós unha pila para todo o ano, despois estrábanse as cortes, que era o que había nas casas, carvacas, facíase a cama, e despois quitábase ese abono, levábase para arvejas, acendíase, labrábase, e despois botábase os produtos, centeo, trigo, patacas, millo, todo eso. E todo á man, e sachando con a sacha todo á man. Non había outras cousas. En canto aos animais, había animais para traballar, para comer, había animais para o transporte, como os cabalos.
logos da casa, as vacas, os porcos, as galiñas. O toxo era unha planta moi importante. Para que se usaba? Por que era tan importante o toxo? Pois quentábamos o forno para facer o pan, que se amasaba, o centeo, o millo, botábase un pouco niño de trigo, e amasábase nunha artesa, ainda hai algunha por aí, e despois quentábamos o forno, e metíamos o pan ali, para cocer, 7 ou 8, chamabanlle pan de millo, e así, era a nosa vida. Antes, as nenas e os nenos xogaban a corda, a mariola e mesmo facían bonecas de trapo. Agora tanto día coa maquinita e moitas veces nin coñecen ao veciño. Como é un día normal cando eras pequena? Había moita xente na aldea? Pois sí que había moita xente, había os xuntanzas que non as hai agora. Xuntábamos todos, vellos, mozos, íbamos ás festas andando, viñamos das festas andando, cantábamos polos camiños, era distinto da hora. Ahora todo é solitarios e así. Apreciábamos os nosos maiores ou os nosos vellos. Se viña unha persona maior con feixe de leña ou un saco de patacas, íbamos e collíamoslo, axudámoslo, e así. E agora non, agora cada un anda ao seu e máis nada. É así. A vida cambiou moito, moito. Éramos moi unidos. Agora non, a xente unha marcha adiante, outra de atrás e na máis. E os vellos, pois, débense de apreciar, porque son os que nos enseñaron todo. Porque estudiamos nos libros, estudiamos en todas as cousas, pero o respeto da xente enséñanoslo os nosos avós e mal os nosos pais. Respetar a xente, a querela e a disfrutar deles, que é o máis bonito que hai. Disfrutar os abuelos dos netos e os netos que disfrutan dos abuelos. A mesma rapaza do Foxo segue lendo poemas de Rosalía Fernández Rial. Miradia, ela é o ollo do furacán. O seu inspirar atravesou séculos para alentarnos. Se deixades que vos arrole, espertaredes cun corpo arbóreo. No único bosque que Truz sementou para vós. Nena, perdona se cho pido un pouco pan de millo, que doutro non o hai, porque nos vimos na costa do Navallo, cansados do traballo, queremos merendar. Porque nos vimos na costa do Navallo, cansados do traballo, queremos merendar. Aboa, que botas de menos da aldea de antes? Que che parece a vida dos nenos e nenas de agora? Bueno, ora é máis so del mar, estades máis libres. Antes non estábamos libres, tiñamos que axudar aos nosos pais, aos nosos abuelos, íbamos pouco á escuela, que tiñamos que traballar. Antes non se iba á escuela como agora. Sabemos ler e sabemos algo, pero non como agora. Tiñamos que traballar na casa, pois aprendíanos a lavar, a limpiar unhas patacas, eu que sei, cousas distintas. Íbamos á escuela, tiñamos unha tarde que nos enseñaban a coser un botón. Agora quen sabe coser un botón? Nadie. É así. Éramos pequenas, que eu era pequena, e xa tiña que muxir nas vacas e á man, para axudar aos nosos pais a ter conta da vida, que non había onde ganar un peso. Sinelia, gustaríache volver aos tempos de antes? En algunhas cousas sí, noutras non, porque agora é vivir a vida. Querer así a xente e apreciala, gustaríame aos tempos de antes. E as reunións que tiñamos era máis familiar, máis, eu que sei, máis de outra maneira, máis querida as cousas. Agora non, agora somos máis... As mans saen da terra, como se fose unha raíz. Non hai futuro sen terra, nin memoria sen quen a traballa. A identidade galega é a identidade labrega. E ata aquí o noso programa. Onte, hoxe, mañá e sempre. O agro! Marchamos, pero quedamos ca esencia, a terra que nos dá a vida. E, como dicía Castelao,
Xa vai sendo hora dunha moeda galega na que teremos que estampar a cara dunha vaca. Grazas por escoitarnos en Poxo nas Ondas. E grazas unha vez máis a Ponte nas Ondas por poñer en valor o noso patrimonio inmaterial. Imos pro campo, unha banda de mulleres